Imos ver como resolver un sistema de ecuacións polo método de igualación. Bueno, o método de igualación, imos comezar cun exemplo. Imagínate que hai unha persoa que se chama Pepe, por exemplo, un pai e unha filla. A filla chamase Fátima. Pois que non sabemos a idade de cada un, pero sí que nos soa ou alguén nos conta que Pepe ten o triple de anos que a filla. E tamén nos di outra persoa que sabe que Pepe ten 20 anos máis que a súa filla. Entón temos estas dúas informacións. Que pasa? Que Pepe teña a idade que teña e como non a sabemos, facemos o que facemos sempre, que poñerlle unha letra, xe é idade de Pepe, pero puxenlle xe podía ser P ou A ou o que queiras, como sempre, pero normalmente poñemos xe. E como hai tamén outra incógnita, porque sabendo que ten 20 anos máis que a filla, se subésemos canto ten a filla, pois era sumarlle 20 e xa estaba, pero tampouco sabemos, entón, outra letra. Idade da filla. Que pasa? Que a nos din a idade de Pepe de dous xeitos distintos, pero que Pepe, a idade que teña, ten que ser a mesma. Que a calcule así ou que a calcule así. Non ten os anos que ten, excepto que algún destes se equivoque, claro. Entón, eu podo escribir a primeira información, Pepe ten o triple de anos que a filla, quere dicir que Pepe, xe, é o mesmo que 3 veces a filla, 3i. Da filla que dixemos que era Fátima, pois en filla. E tamén sei que Pepe, xe, a súa idade é a da filla e 20 anos máis, a filla máis 20. Pois aí teño un sistema de ecuacións. Pero que estaba dicindo, se xe vale isto, se isto é a idade de Pepe e isto tamén é a idade de Pepe, estas dúas cousas teñen que ser iguais. Porque senón, claro, non pode ser que xe vaya unha cousa se eu poño aquí e vaya outra distinta se eu poño aquí. Ten que valer sempre o mesmo. Entón, isto e isto ten que ser igual. Pois isto que facemos, decir, 3i é igual a i máis 20. Isto é unha ecuación moi sinxela. O i pasa restando, 2i igual a 20, o 2 pasa dividindo 20 entre 2, 10. Entón teño que i vale 10. E como calculo xe, pois simplemente vou aquí ou aquí, a que me guste máis, sustitúo. Ahora xa sei canto é 10, así que Pepe ten 3 por 10 ou 10 máis 20, 30. Da igual de que forma o calcule, tenme que dar, por suposto, o mesmo. E así é. Porque foi o que dixemos, que a idade de Pepe, que a calcule deste xeito, que a calcule deste, ten que valer o mesmo. Pois este é, en esencia, o método de igualación. Imolo ver cun exemplo. Entón, que é o que teño que facer? Despexar unha incógnita. Vou coller, pois antes despexei xe, agora vou despexar i, pero valería calquera das dúas. Despexo aquí, i. Entón, 2i igual a 8 menos xe. Este xe, vale, que estaba aquí, pasou restando. Outro lado, ¿no? Pasou para aquí restando. E isto foi o que me quedou. Pero ainda non teño i despexado. Ainda está multiplicado polo 2. Por lo tanto, i igual a 8 menos xe partido 2. Ahora sí. Isto nunha ecuación. Ahora teño que volver a despexar a mesma incógnita, pero na outra ecuación. Entón, agora vou aquí, esta vai ser máis fácil, e fago menos i igual a menos 11 menos 3x. O 3x que estaba sumando pasa para ir restando. Podía deixalo así, pero en realidade, como quero saber canto vale i, cambio o signo a todo. Este menos pasa a ser más, este menos pasa a ser más, este menos pasa a ser más. Todos eran menos, ahora todos son máses, senón cambiaría como tocase. E agora ven o paso que lle dá nome o método. Igualar. Se i vale isto e i vale isto, estas dúas cosas teñen que ser iguais. Por lo tanto, podo escribir unha ecuación que sexa i é igual a i.
o que estou escribindo aquí é I igual a I. E claro que I igual a I. Polo tanto, como resolvo isto? Bueno, teño aquí un 2 dividindo que pasa multiplicando a todo ollo. Outra opción é tamén velo como que isto é unha fracción partida por 2, isto é unha fracción partida por 1. Queremos que haxa un 2 aquí, un 2 aquí, un 2 aquí, para poder riscalos, para poder eliminalos. Entón, o que fago é, para poder ter aquí un 2, había un 1, teño que multiplicar por 2, polo tanto, arriba tamén multiplico por 2. Este lado queda igual, arriba, e do outro lado multiplico arriba por 2 e multiplico abaixo por 2. Ahora, este 2 con este 2 marchan, xa me queda 8 menos x igual a 2 por 11, 22, máis 2 por 3x, 6x. Movo as cousas, menos x menos 6x igual a 22 menos 8. ¿No? Pasei este para aquí e pasa restando, e pasei este para aquí que tamén pasa restando. Agora opero menos 7x igual a 14. Polo tanto, x igual a 14 partido menos 7. Mais entre menos menos, 14 entre 7, 2. E xa teño que x vale menos 2. Agora que fago? Collo este valor e o poño aquí, o poño aquí. Donde? Donde me guste máis. Que che gusta menos? Dividir ou multiplicar? Bueno, pues decides. A min gusta menos dividir, así que vou poñer aquí igual a 11 máis 3 por menos 2. Isto igual a 11 máis por menos menos, 3 por 2, 6, 11 menos 6, 5. E vale 5, e esta é a solución. Recorda que tens que poñer en algún sitio solución, poño por aquí, x igual a menos 2 e igual a, como mellor, 5. E xa que estou, poño de verde. Pois este é o método. Simplemente facemos un pequeno resumo. En que consiste? Teño que comezar despexando unha incógnita nunha das dúas ecuacións. Despois volvo a despexar a mesma incógnita, pero na outra ecuación. Resolvo a ecuación que me queda e, por último, calculo a outra incógnita. Vantaxes do método de igualación é moi parecido de sustitución, pero igual si biches o método de sustitución e che deu medo a sustitución cando é fraccións, te parece que te queda moi complicado, aquí, bueno, pode ser un pelín máis sinxelo porque como moito vas ter dúas fraccións só que se multiplican en cruz, este multiplicaba aquí, este pa aquí. Pero bueno, como vexas. E o máis importante, agora, a practicar.